Bueno, escoita, se me ven, sí? Moi bons días a todos. Don Manuel, a verdad que non teño outra maneira de empezar que con grazas enormes a don Manuel. Moitísimas grazas, don Manuel. Moitísimas grazas. E que non se pode empezar de outro xeito. Así xa o dixo don Raúl na misa, e esa será a palabra que máis pronunciaremos ao longo do día de hoxe. Tamén, por suposto, darvos os días a todos e a benvida a don Raúl, vicario de Patrimonio do Obispado de Ourense, que está aquí en representación do señor obispo, que, bueno, como ele xa explicará despois, hoxe non nos pudo acompañar, a pesar de que se intentou e cambiar incluso a data, pero, bueno, ele o explicará mellor. Tamén a don Tomás, que acaba de incorporarse agora, como non, as irmás de don Manuel. Tamén aos veciños de Paradela que tomaron esta iniciativa de celebrarle esta merecidísima homenaxe a don Manuel e, por suposto, a todos e a todas vos que hoxe queredes acompañar a don Manuel, como xa dice, nesta sentida, sencida, pero merecidísima homenaxe a esta adicación que tuvo ao longo de toda a súa vida nesta parroquia e neste concello de Paradela e do concello de Portela. Moitísimas gracias de novo, don Manuel. Moitísimas gracias. A verdade é que, hoxe non sei se decía aquí, pero a envexa é un dos 7 pecados capitais e non me equivoco, dicilo así que é un pouco perigoso, pero ao longo da miña vida sí que é certo que das outras parroquias mirábamos con certa envexa a parroquia de Paradela, e moitos dos que están aquí, que hai máis xente como a min, que non somos da parroquia de Paradela, me entenderán, porque eu, bueno, cando era un pouco máis nova, que tampouco é que sea hoxe moi bella, pero bueno, se sine máis nova, pois sempre miraba para a parroquia de Paradela e decía, jolín, sempre está don Manolo, pois don Manuel facendo actividades na xuventude, sempre está arropando os seus veciños, e con isto non quero decir que nos tuveramos un mal sacerdote, pero que pesa o gran cura que tuvestes na parroquia de Paradela. E por eso hoxe hai que nombrar aquí ese pecado capital, que a envexa, e que hai veces, pois sí que hai que falarle, e que, bueno, é un pequeño menor. E bueno, que decir de don Manuel? Todo o que diga hoxe aquí, eu quizá non sea a persona máis aceitada, porque todos vos o conocedes pois por idade, porque compartisteis con él máis que a min, e bueno, pero sí que podo decir que nos tuvemos, a veciñanza de Porqueira, esa alegría tamén de poder disfrutar del durante 2 anos e pico, de maio do ano 83 a febreiro aproximadamente do ano 85, del como alcalde do concello de Porqueira, que o mellor algúns de vos non o sabedes. E aí deixou tamén unha gran pegada, porque foi pouco tempo, pero a veces os alcaldes, as alcaldesas, non se miden polo tempo que estén, sino polo que fagan. Tampouco polas grandes obras, porque para iso fai falta máis tempo, pero sí polo que se faga polos vecinos. E vos podo asegurar que nese pouco tempo, don Manolo fixo unha gran obra, que os está aí, que é a casa de todos, e a casa do concello, que é a vosa casa, a casa de todos e todas vos, todos e todas nós, pero sí que deixou unha gran atención e adicación aos veciños e veciñas que entraron por esa porta para resolver os seus problemas, que eso no fondo é o cometido que temos os alcaldes e as alcaldesas. E vos podo asegurar que eso sí que mo ten transmitido as persoas que nese curto espazo de tempo entraron por ese concello. E por eso tamén don Manuel, como hoxe alcaldesa de Porqueira, tamén lle dou as gracias.
Grazas novamente, don Manuel. No tempo que eu tratei a don Manuel, que podo dicir dele? Que é unha persona generosa, unha persona espléndida, solidaria, un grandísimo negociador. E ahora explicarei por que dou todos estes calificativos, porque para min todos teñen un porqué. E, desde logo, unha persona que está sempre cerca dos seus. Solidaria e generosa o vivín en primeira persoa, non eu, porque era moi nova, pero tamén todos sabedes que a miña familia era de Paradela. Meus bisavós eran de Haití, o avó Benito e a avó María. Naqueles anos, como a moitísima xente, pasaron moitísimas penurias, e aí estuvo don Manuel para axudarnos. E iso sempre se falou na miña familia. Estos días me recordaba a miña nai, ainda antronte, me volví a recordar a historia de cando lle botou unha mau o abuelo Benito, que non a vou a contaros aquí, pero vostede a sabe e eu tamén, pero que sempre se recordará na nosa familia e que me consta que a moitos veciños de Paradela e da parroquia de Paradela tamén os axudou. Entonces, por eso, é unha persona solidaria, unha persoa desprendida e unha persoa generosa. E por que digo que é un gran negociador? Porque seguiu deixando a súa pegada no pobo de Paradela, e así o demostrou cando foi unha persoa hábil negociando na presa da retorta que tendes aí, e que a día de hoxe, gracias a don Manuel, e hai que facer que tamén ese recoñecemento, estades todos os anos cobrando o que se está cobrando con esa negociación que fixo don Manuel. Pero, ojo, sempre defendindo os intereses dos seus veciños e dos seus fregreses, que hai que poñerlo en valor. Gracias por ser como eres, don Manuel. Moitísimas gracias. E, bueno, non quero estenderme moito máis, porque quero que falen máis persoas. Solo direi que dentro dunhos índices abriremos esta placa que quedará aquí para sempre, que me alegro moito de que non poña in memoria, como suelen poñer as placas, porque está aquí presente con nós e que sea por moitísimos anos, para que il poida ver o cariño que lle teñen os seus veciños, os seus regreses, que lle temos todos. Nesta casa onde il viviu, aí arriba, uns anos da súa vida, que despois tiña os seus enseres, e que un día o chamei e lle dise: don Manuel, que lle parece se aí arriba vamos acondicionando para facer unha vivienda social? Podo vos decir que no mesmo segundo me dixo: adiante, sin ningún problema, quitamos todo o que has, fai o que teñas que facer. Eso tamén é unha persona solidaria, poñer o seu a disposición dos demais. Pero non vai a ser acaso que leve o seu nome, sino que vai a ser esta plaza, sitio de reunión dos veciños, por onde pasa todo o mundo. Isto vai a ser o que leve o nome de don Manuel, porque don Manuel merece isto. E todos os calificativos que que demos hoxe aquí, eu máis as persoas que me precedan despois falando, non vai a ser polo que se recorde a don Manuel, porque don Manuel, como decía o Evangelio, se recordará polos seus feitos, e tamén o decía así don Raúl, predicando na misa. Así o decía tamén fai un ratiño ele. Será un dos vos generosos. Así eres, don Manuel, así eres. Por eso, dende aquí, eu che desexo unha longa vida, pero sobre todo quero que sepas que Paradela e o Concello de Porqueira estará sempre en deuda contigo. Moitísimas gracias por todo. Como decía a señora alcaldesa, eu estou aquí esta mañá, por unha parte, no nome do señor Vico. Eu hubiera gustado estar aquí, así o repetiu telefónicamente a alcaldesa, pero a xenda da visita pastoral estaba programada con moito tempo de antelación, e modificar é moi complicado para ela e para as parroquias onde vai.
Por eso no seu nome, esta mañá, eu xa celebrei a Eucaristía, aí xa ali bastante, creo, non? Do Evanxelio, da Palabra do Señor. Agora, simplemente, no nome do Señor Bispo, en primeiro lugar, agradecervos aos veciños de Paradela este feito. En este día quixerades recoñecer con esta celebración, con esta homenaxe, a labor pastoral de don Manuel ao longo de toda a súa vida, porque foi toda a súa vida de crego, e con vos casouse con esta parroquia e permanece, digamos, hasta agora casado con esta parroquia, cual é un motivo de moito agradecemento e de recoñecemento como quixestes facer esta mañá. Tamén agradecer ao Concello de Porqueiras, a alcaldesa e ao Concello, a Corporación, que, seguindo a vosa iniciativa e tamén a deles, quixerades dedicar no medio do vosso povo esta praza a don Manuel. É moi simbólico, verdad? En lugar de encontro, de convivencia, de celebración seguramente, que tedes para vos, os que tamén a presencia do que foi o voso pastor durante tantos anos, que, como decía a señora alcaldesa, loitou tanto por tantas cousas nesta parroquia, pois que siga permanentemente recordado tamén nesta plaza con esta dedicación. Pero, sobre todo, eu quero no nome do señor Bispo, e así mo dixo el, que lle transmitise a don Manuel especialmente o seu recoñecemento e a súa gratitude por toda a dedicación aquí nestas parroquias, nas outras parroquias desta zona que tamén presentou, tamén a súa dedicación, isto para o nome do Bispo tamén como vicario de patrimonio, o tempo que dedicou tamén os últimos anos a traballar, a colaborar na curia diocesana, tamén no tema patrimonial no bispado. O señor Bispo decíame, agradecelle públicamente a don Manuel o seu traballo como crego, o seu traballo como colaborador directo do bispo na curia diocesana, e dicíame, e non esquezas tamén agradecerlle do mesmo xeito ás súas irmás. Dicían por aí que detrás de todo gran home hai sempre unha gran muller, non sei quen o dixo, e foi esta Napoleón, non me acordo, ou dicían dele, pero dá igual. Este caso non tiña unha muller solamente detrás do Manuel, tivo as súas irmás, que sei por elas, tamén con don Emilio, seu irmán sacerdote, a atención, a preocupación, o cuidado que con el tiveron sempre como irmán e como sacerdote, o cal, isto, seguindo as palabras da alcaldesa, sí que nos dá envexa a outros moitos, pois todo máis novos, xa que non podemos dispoñer de irmáns, pero con esta dedicación, cariño, cercanía e sintonía de vida, o que el fixo ao longo de todos estes anos. Por eso, moitas gracias a vos e a familia por seguir cuidando e facelo tan ben, con tanto cariño e dedicación a don Manuel. Eu creo que nada máis. A palabra gracias, cerramos a Eucaristía, que é a gran acción de gracias, recoñecemos a vosa iniciativa e a seguir para adiante. Eu diríamos que cando teñades un novo cura, pois que o apoiades e o agradezades e tamén o integredes entre vos, tamén como fixestes con don Manuel fai tantísimos anos. Hoxe non é como Antón, curas teñen moitas parroquias, moitas dedicacións, si andamos todos, verdad? A carretera tantas veces o cal nos quita pois o poder estar encarnados de verdade en moitas comunidades que agradecerían e que aproveitarían moito máis. Rezade tamén, rezades, para que o Señor mande vocacións, para que poidamos de novo atender ben todas as parroquias. Nada máis. Moitas gracias, noraboa por esta celebración que organizastes e sigamos celebrando. Bueno, eu escribín un texto en nome de toda a parroquia de Paradela, espero que vos guste, para non haberme olvidado de nadie. Pon máis cerca. Bueno, espera que... Nerea, pon máis cerca. Hoxe teño o honor de representar a cada un dos veciños e veciñas da parroquia de Paradela para renderlle un merecido homenaxe a un home extraordinario que formou parte das nosas vidas durante 54 anos. Querido don Manolo, desde hoxe esta plaza levará o seu nome. É unha pequena homenaxe na parroquia de Paradela por a súa dedicación, exemplo de entrega e, sobre todo, o cariño que demostrou a cada un dos seus veciños.
Durante estes 54 anos foi unha parte fundamental das nosas vidas. Se preguntase a todos os presentes, cada un tería varias historias das que usted foi partícipe. Xa que o seu traballo foi incansable durante o longo destes anos. Unha frase común que todos comparten é: que tanto fixo por nós? Sempre comprometido e atento a todas as necesidades do pobo. Chegaba alá polos anos 60 na súa plena xuventude, sustituindo a don Jesús, con aires novos e de renovación para toda a parroquia. E así foi. A súa enerxía e o seu carisma fixeron que pronto se gañase o cariño de todos os veciños. Sempre disposto a axudar en todo o que fose necesario e facéndose día a día imprescindible na vida da parroquia. Non só nos oficios religiosos, nos que oficiaba con cariño bodas, bautizos, comunións e funerais, senón nas melloras das infraestructuras locais e a calidade de vida de todos. Sempre o carón do progreso, como a traída da auga en Paradela. Non había problema sen solución para vostede. Sempre buscaba a maneira de axudar e facer que todos saís adiante. Se os rapaces querían estudiar o bachillerato en Xinzo, había un aloxamento para eles. Se querían estudiar un ciclo formativo en Ourense, tamén estaba vostede para botar unha man e que alcanzases as súas metas profesionais. Era o primeiro en colaborar na organización de actividades deportivas. Creou o primeiro equipo de fútbol de Paradela, no que xogaba como un máis. E para que o equipo xogase, cantos rapaces collían nos 600 blancos ou unha chiva azul? Porque ninguén podía quedar en terra para o partido. O seu compromiso cos mozos e os nenos sempre foi admirable. A idea de montar un invernadero de fresas no Carril e no Redondelo. O grupo de teatro. O grupo femenino de baloncesto. As clases de flauta aos rapaces. As excursións a su castelo para ver as minas. Coa merenda sempre na man. E senón, un simple paseo en bicicleta para coñecer a paisaxe e a historia do concello. Non hai palabras abondas para agradecer todo o que fixo por nós, porque a súa presenza sí que foi unha auténtica bendición na nosa vida. Hoxe en día, a súa pegada segue viva na parroquia, xa que deixou unha marca imborrable nos corazóns de todos aqueles que tivemos a sorte de coñecelo e compartir momentos ao seu carón. Ninguén máis que a vostede merece esta plaza co seu nome. En nome de todos os veciños de Paradela da Vereda, quero expresar o noso máis sincero agradecemento por todo o que fixo por nós, pola súa entrega desinteresada, polo seu amor incondicional e por ser un membro máis das nosas familias. Gracias de todo o corazón, Manolo, e que disfrute da súa merecida jubilación. Simplemente gracias en nombre de él, porque él no lo puede decir. Así que gracias. Feligreses de don Manolo. Espera.
Bueno, gracias a Laura y a Patricia por esta manifestación tamén. E a placa de así, placa do Praza de Don Manuel Crespo, dende hoxe este lugar levará para sempre o nome do querido crego párroco de Paradela da Veleda. As súas veciñas e veciños renden así esta pequena homenaxe a un home exemplo de entrega e compromiso nos 54 anos que exerceu aquí o seu ministerio pastoral. Concello de Porqueira, 14 de xullo de 2024. Moitas gracias a todos. Agora para sentarnos nas mesas, se queredes comer por familias, é mellor ir ocupando os sitios todos na primeira mesa, todos xuntos. Así, colocadevos para ir colocando, sabes, que coloquemos todos e que queden sitios Seguido. que sean corridos, sí. Mándanoslo para Francia. Claro. Hombre. Pero es que tú también